Continúa en busca e captura o autor do acuitelamento mortal rexistrado o domingo na Coruña no barrio dos Rosales. A Policía Nacional anda tras as súas pegadas despois de que presuntamente lle dera un navallazo a outro home no pescozo en plena rúa, causándolle a morte. Acto seguido, fuxiu. Os investigadores creen que o sospeitoso é un varón coas mans tatuadas que conta con antecedentes policiais. Ola, boa tarde. Martes 30 de xuño, benvidos ao Galicia Noticias. O acusado de arremeter co seu coche contra un bar no barrio coruñés dos Mallos declárase culpable e acepta 7 anos e medio de prisión. Esta mañá celebrouse o xuizo contra el na Audiencia da Coruña e houbo acordo. Condénano por un delito de conducción con manifesto desprezo pola vida dos demais, outro de lesións e 5 de intento de homicidio. Foi unha persoa que tiña a clara intención de matar e meteu o coche no barco, a intención de matar as persoas que se encontraban dentro do local. A base desta rebaixa sería, por unha parte, a anomalía psíquica que padece o meu cliente, ten varios trastornos mentais de larga evolución, e por outra parte que ten reparado parte, a súa muller ten reparado parte do dano causado. Eu entendo, ou sea, a miña maneira de pensar, que as farmacias deben de estar onde este o APAC, porque non é o mismo que teñas que ir aí abaixo e volver aquí ao centro a cambiar a medicación que teñas que ir a outro lado. En Palas de Rei non teñen farmacia 24 horas. Tras a recollida de sinaturas conseguiron retomar as gardas durante as fins de semana, pero só ata as 10 da noite. Así que cada 15 días quedan sen servizo nocturno tendo que desprazárense ata Monterroso, que está a uns 10 km de distancia. Na zona hai moita poboación envellecida e non todos poden facer ese traxecto. Ver un bandado de voitres na costa de Galicia é moi pouco habitual, pero ocorreu entre Ribeira e o Porto do Son. Uns deportistas que adoitan saír correr polo monte atopáronse cun grupo destes animais e deron grabado todo cos seus móviles. Son aves realmente grandes que impoñen respecto mesmo de lonxe. E a continuación, un non 10, 20, 30 non das crédito ao que ves. E cando queres identificar o que é, de un modo un pouco incrédulo, pensas que é un buitre. E é un buitre. As forzas da orde continúan buscando o autor do acuitelamento mortal rexistrado o domingo no barrio coruñés dos Rosales. A vítima foi atacada en plena rúa de día e a moi poucos metros da súa casa. Hai algunha novidade sobre isto, Alejandro? Contanos. Pois, Alberto, polo momento a Policía Nacional non confirma que haxa algunha persoa detida en relación a este caso. Sí que podemos saber que nel traballa a Unidade de Delincuencia Especializada e Violencia da Policía Nacional, unha unidade que está afeita a tratar en casos como este. Sí que o círculo estaría pechado sobre unha persoa, un home de alrededor duns 50 anos, veciño dun barrio próximo a esta zona dos Rosais, que tería antecedentes penais e que tamén tería tatuaxes nas mans. Mentres, aquí nos Rosais, os veciños seguen totalmente conmocionados por este suceso que acontecía o pasado domingo, cando un home supostamente acoitelaba no pescozo a víctima a plena luz do día e a sangue fría. Grazas, Alejandro. E o home que en agosto de 2024 arremeteu ata 3 veces co seu coche contra un bar do barrio dos Mallos na Coruña foi condenado esta mañá a 14 anos e medio de cadea tras chegaren as partes a un acordo antes de celebrar o xuízo Reyes. Sí, inicialmente enfrontábase a unha pena de 29 anos de cadea por un delito de condución con manifesto desprezo pola vida dos demais e 5 delitos de homicidio en grau de tentativa. Porén, finalmente, as partes chegaron a un acordo e, tras recoñecer os feitos, foi condenado a 14 anos e medio de prisión, dos que cumprirá un máximo de 7 anos e medio. Este é o acordo que chegaron en canto a parte penal, porque para determinar a responsabilidade civil, isto é, a contía das indemnizacións que deberán abonar polos danos morais causados, a vista si se está a celebrar. La pregunta es si usted se declara autor de este delito, de los delitos, y se conforma con la pena en el sentido que yo le acabo de decir. En este caso ya no se celebraría juicio. Sí, me conformo. Seguro. Sí. É o momento en que o acusado de arremeter co seu vehículo ata en 3 ocasións contra este bar dos Mallos ás 11 da noite do 10 de agosto de 2024 se declara culpable. Foi unha persoa que tiña a clara intención de matar e meteu o coche no barco, a intención de matar as persoas que se encontraban dentro do local. Enfrontábase a 29 anos e 3 meses de cadea, pero finalmente houbo acordo.
Alcanzamos un acordo simplemente na cuestión da responsabilidade penal, pola que se conformou o acusado son 2,6 anos por cada unha das 5 tentativas de homicidio intentadas, e a maiores se conformou tamén con unha condena de 2 anos polos feitos relacionados co tema da seguridade vial. Aplicando un principio de cumprimento de penas que é o triple da pena máis alta, cumpliría 7 anos e medio de prisión. A base desta rebaixa sería, por unha parte, a anomalía psíquica que padece o meu cliente, ten varios trastornos mentais de larga evolución, e por outra parte que a súa muller ten reparado parte do dano causado. Con todo, a vista celébrase para determinar a contía das indemnizacións. Unha das 9 persoas feridas e prexudicada polos cuantiosos danos materiais foi a propietaria do bar. Na vista declarou que tras os feitos tivo o negocio pechado algo máis de 2 meses e que aínda sente medo cando está no local. Perdi toda a minha clientela de amanhã e muita gente não me senta porque tem medo de estar sentada ali. É muito difícil trabalhar, trabalho porque necessito. Está previsto que o xuízo remate mañá coa declaración de 6 prexudicados que tratarán de acreditar os danos morais que solicita a acusación particular. A Policía Nacional levou a cabo unha redada contra o tráfico de drogas en varios puntos de Lugo. Os axentes rexistraron 2 vivendas e realizaron cando menos media dúcia de detencións nun dispositivo especial en que participou a Unidade de Intervención Policial da Coruña. A Rolda das Fontiñas e o barrio de Peringalla foron os 2 puntos de Lugo onde se desenvolveu a última operación policial contra o tráfico de drogas. Na Rúa Lavandeira, ao norte da cidade, a raíz das queixas veciñais, os axentes rexistraron unha casa ocupada de xeito irregular. Para levar a cabo a redada, contaron co reforzo de efectivos da Unidade de Intervención Policial chegados dende a Coruña, que participaron na detención de varios ocupantes presuntamente implicados na venda de estupefacientes. Había muchos policías armados, con cascos antimotín, todo. Hicieron un buen operativo, reventaron las puertas, nada, se hizo lo que hacía falta hacer. Aquí faise ruido, aquí ven xente comprar, aquí, pues claro, a policía veu porque xa tiña que vir moito antes, xa non agora. Creo que se llevaron a 3 personas detenidas, 3 chicos, máis que nada. O dispositivo policial saldouse con polo menos media dúcia de persoas detidas e coa incautación de numerosos obxetos supostamente subtraídos. Neste sentido, a colaboración cidadá resultou clave para detectar as vivendas onde se estaba a vender droga, como presuntamente foi o caso dun piso no barrio das Fontiñas. Era un sitio específico, un inmueble que parecía que había problemas polos ruidos, polo tráfico de xente e, bueno, parabéns á actuación policial. Creemos que nós pensamos que é un caso aillado. Investigación, pero cos veciños detrás, implicándose, oye, que están entrando a tal hora, salen a tal hora, pasa isto. Non se descarta que se produzan novas detencións en relación con esta redada. Esta madrugada a Garda Civil sorprendeu un home cando intentaba roubar nun centro cultural de Salvaterra. Accedeu polo tellado e antes a conseguir entrar nunha vivenda lindeira. Curiosamente, o detido é cliente do local e os afectados pensan que non actuou só. Foi arrestado por un delito de tentativa de roubo e danos e a súa van ver unha detención de película. Foi unha noite complicada para Antonio. A alarma delatou o home que intentaba roubar na cafetería que el rexenta no Centro Cultural de Fornelos de Ribeira. Porén, a Garda Civil sorprendeu o ladrón coas mans na masa. Nesto, cando chego aquí, escoitaba uns ruidos impresionantes. Xa nos topamos o boquete que hai no tillado, rompeu o que é amplificador da antena, e cando chegou a Guardia Civil empezamos as voltas, e dixeño, mira, aquí a única maneira de subir o tillado é polo muro que ten ali o veciño. Entonces, claro, o Guardia Civil asomou a linterna e xa mirou o tipo ali. E claro, iso parecía unha película de vaqueros. E decía, al suelo, policía, al suelo, non sei que. Bueno, xa trincaron o tipo. Dase a circunstancia de que o detido era cliente do Centro Cultural e por iso sabía como acceder. Os afectados pensan que xa tiña preparado o roubo. E cando miren o tipo, dime conta de que era un cliente de aquí. Un cliente habitual, que ven así polas noites, un chaval entre 35 e 36 anos. Claro, o pájaro vio estudiar o local, a mirar por onde podía entrar, por onde non podía entrar, hasta que entrou. Antes de intentar roubar neste centro cultural, o detido entrou unha vivenda lindeira onde causou estragos e onde falta unha bicicleta de alta gama, por iso os veciños pensan que non actuou só. Ten unha moto grande de gran cilindrada, tirou con ela, porque non lle deu tempo a levala,
Fixo unha rampla con 2 tablóns que tiña o veciño, para facer en forma de V, para poder sacala por encima do muro. Coches revoltos, en lei do tempo tomaron unha botella de cacique 500 que había no maletero. Xa o fan así porque na hora dun juicio poden dicir no, estaba baixo efectos do alcohol ou das drogas e non sabía o que facía. Os afectados pensan que o detido podería estar relacionado con outros roubos rexistrados na zona nas últimas semanas. Está investigado por un delito de tentativa de roubo e danos. Os veciños e veciñas de Palas de Rei queren ter unha farmacia aberta ás 24 horas do día como tiveron sempre. Tras a recollida de sinaturas conseguiron retomar as gardas durante as fins de semana, pero só ata as 10 da noite. Así que cada 15 días quedan sen servizo nocturno, tendo que moverse ata Monterroso, que está aproximadamente a uns 10 km de distancia. Iso obrigaos a desplazarse en coche, que moitos non teñen, ou en taxi. Amparo é unha das tantas veciñas afectadas por esta reorganización de gardas nas farmacias da comarca da Ulloa. Non pode moverse con facilidade e cando ten que desplazarse a Monterroso, a outro municipio a uns 10 km de distancia, debe facelo en taxi. A maioría andamos a golpe de taxi. Entonces non é viable. O taxi unhas veces ou está na parada ou non está. Ela foi, xunto a outros miles de veciños, a encargada de recoller sinaturas para presentar no Concello, na Consellería de Sanidade e no propio Colexio de Farmacéuticos de Galicia, pedindo que unha das 2 farmacias que hai en Palas de Rei estea de garda ás 24 horas, é dicir, día e noite, igual que o PAC deste Concello que atende toda a comarca da Ulloa. As farmacias deben de estar onde estea o PAC, porque non é o mismo que teñas que ir aí abaixo e volver aquí ao centro a cambiar a medicación que teñas que ir ao outro lado. Porque o que tiñamos fai casi 70 anos que teño eu, agora quítanolo. E non é un artículo de lujo, precisamente, que eu creo que é un artículo de primeira necesidade. 15 días fan as guardias aquí e 15 en Monterroso, bueno, temos unha poboación moi avellentada, unha gran maioría teñen que dispor de taxi. Viviendo solo, y me gustaría que habiría farmacias aquí. Como siempre ha habido dos farmacias y siempre ha habido una de guardia los fines de semana y de noche. A aplicación este ano dunha lei que regula os criterios de rotación e os requisitos mínimos de presenza física mudou este servizo de gardas nas farmacias e, aínda que agora en verán reforzaron os horarios diurnos, cren que a partir de novembro volverán os peches para a poboación habitual. Non desbotan incluso mobilizacións. Durante o mes de xuño, no Concello de Barbadás, houbo 4 avisos pola aparición de serpes en piscinas, en baixos ou garaxes en diferentes zonas do Concello. Os 2 últimos foron no mesmo día. Dendo o Servizo de Emerxencias lembran que, malia non seren perigosas, non debemos manipulalas. Se non marchan pola súa conta, o mellor é avisar o 112. Foi neste edificio da avenida de Celanova, no límite entre Ourense e Barbadás, onde deron o último aviso. Varias veciñas atoparon unha serpe cando baixaron o garaxe. O animal quedara enredado nunha das ventas de ventilación. Foron os servizos de emerxencia os que se encargaron da súa retirada. O que máis abundou este mes son as culebras bastardas. As medidas, a xente asustas un pouquiño, porque son serpes que, se non me equivoco, poden medrar hasta 2,3 metros. Este caso, 1,5 metros, cerca dos 2 metros había algún ejemplar. Nunha leira xa é distinto, estamos en zona aberta, non intentar, o mítico de intentar darlle cadrebrzadora, darlle co pauciño, míticas costumbres que temos, simplemente retirarse para atrás, esperar 5 minutiños, beber auga, que é moi importante nestes días de calor, co animal en ese tempo que bebemos auga non xa se vai ir do lugar. Son un poquinho complicados o tema de manipulalas, tamén influye un pouco o tamaño, pero eso, non intentar collelas a nivel particular que nos encargamos nós. Este foi o 4º aviso do mes de xuño. Atoparonas en piscinas, baixos e garaxes, algo que din non é especialmente raro nesta época do ano. Coidan que algunhas chegaron polos sumidoiros ou as tubaxes en zonas con auga ou maleza preto. Malia ser en principio inofensivas, os máis aseguran que preferirían evitar o encontro. El otro día vi en internet un anuncio de que abrías la tapa del inodoro y te saltaba allí con la cabecita. Digo, madre mía, me sale a mí una de esas y reviento el inodoro. Me voy al monte. O susto, lévalo encima, eso... Mi madre, eso colles un medo que é mi madre querida. Además, nós vivimos cerca dun monte, entonces
hai que ter moito cuidado. Recoñezo que moita gracia non me faría, pero bueno, terlle medo, non, se foi unha boa desas que se ven por aí na selva. Dende os servizos de emerxencia lembran que se nos atopamos cunha serpe non é preciso matala. Tras a recollida do animal, libérase nunha área forestal lonxe das zonas habitadas. Ver un bandado de voitres na costa de Galicia é moi pouco habitual, pero ocorreu entre Ribeira e o Porto do Son. Uns deportistas que adoitan saír correr polo monte atopáronse cun grupo destes animais e deron grabado todo cos seus móviles. Os deportistas do club Sacha Camiños de Ribeira ían correndo polo alto da Serra da Barbanza cando se viron sorprendidos. Tropezamos con eles directamente, salistes dunha pista dunha curviña e vistes un bulto enorme levantar o vuelo. E a continuación un non 10, 20, 30 non das crédito ao que ves. E cando queres identificar o que é, de un modo un pouco incrédulo, pensas que é un buitre. E é un buitre. Decir 100 igual é ser moi fantasma, pero entre 70 e 80 habíaos. Quero dicir, que número exacto? Non sei, porque é difícil de contar tanto bicho voando. Pero entre 70 e 100. Os ornitólogos afirman que non é habitual ver voitres á beira do mar en Galicia, si se adoitan ver no interior, en zonas con gando no monte, xa que se alimentan de animais mortos, e sobre todo entre o final da primavera e os primeiros de verán. Na Barbanza é unha sorpresa. Tal cantidad, eso nunca os víramos. É moito menos na beira do mar. É moito menos aquí, que nin crían, nin teñen un asentamento fijo, non hai 2, 3, 4 ou 5 parellas, non, é que era unha banda. Prácticamente cada fin de semana estamos salindo por aí, ou ben nunha vertiente da serra, ou ben hacia que cae hacia Arousa, ou a que cae hacia a ría de Murosnoia. En este caso coincideulle a de Porto do Son, ali no Valle do Río Sieira, e bueno, foi increíble. Non marchaban, cambiaban dunha pedra para outra ao principio, sabes? E según fomos avanzando nós, quixémonos virse de volta, voaron hacia outra pedra máis alta, e aí xa nos arrimamos, paramos con calma, víronnos perfectamente, non escaparon. E empezaron a facer a súa rutina de voo, plareando en círculos, uns para lá, outros para cá. As fotos e os vídeos non abarcan todos os que vimos. Aí contas 30 ou 40, me parece que vin eu hoxe, na foto, pero hai máis dos que esteven aí. Poucas horas despois, houbo xente que volveu á zona, pero os voitres xa marcharan. En pé, en bicicleta ou por mar, hai diferentes formas de facer o camiño e chegar a Santiago. Por vía marítima é a menos habitual, pero ano tras ano vai gañando adeptos. Onte daba comezo en Baiona a ruta náutica Rías Baixas, que este ano reúne 150 persoas con ganas de facer turismo, navegar e, por suposto, chegar a Compostela. Nos aproveitamos e acompañámoslos esta mañá na súa partida dende Combarro, a segunda etapa do seu particular camiño. Veleiros, catamaráns e embarcacións a motor, unha completa frota de navegantes para peregrinar a Compostela. 150 persoas que en 40 embarcacións iniciaban onte a sexta ruta náutica Rías Baixas. Saíron de Baiona para facer en 6 etapas o seu particular camiño de Santiago. Lo importante aquí es salir de zonas de confort, que la gente pues navegamos a lo mejor en unos sitios muy determinados, y con esta ruta lo que conseguimos es que naveguemos a otros puertos, a otras rías, y que la gente se conozca. Inspirada nas antigas rutas marítimas utilizadas polos peregrinos que chegaban a Galicia desde diferentes puntos de Europa, esta ruta permite percorrer algúns dos enclaves máis emblemáticos do noso litoral. Combinan navegación, patrimonio, gastronomía e tradición xacobea, e o máis importante, permite aos participantes acercarse a unha experiencia única. Está a ser fantástico, estamos a descobrir as rias e descobrir coisas que não julgávamos que existissem. Estivemos primeiro fundeados numa praia paradisíaca e agora em Cambarro também descobrimos a vila e os restaurantes e está a ser fantástico. Navegar en grupo, socializar, tener experiencias diferentes y bueno, para la gente que no es tan atrevida, pues es la manera de atreverse a eso. Y luego también hacer el camino de Santiago por mar y llegar a Santiago. Que la gente se conozca, que se hermane, que cambie de puertos, o sea, un poco turismo náutico y poder llegar al Camino de Santiago. 100 millas polo mar e unha dúcia de kilómetros a pé nunha última etapa que os chegará a Santiago, unha experiencia que moitos repiten ano tras ano nesta ruta náutica do camiño que os leva a recuperar o espírito dos peregrinos que antigamente chegaban a Galicia por esta vía.
E Ferrol consolídase como destino turístico máis aló da Semana Santa. As visitas ás oficinas turísticas municipais medraron un 40% con respecto ao ano pasado. A maioría son peregrinos que comezan na cidade o camiño inglés cara a Compostela. Só no mes de maio, máis de 1000 visitantes pasaron por esta céntrica oficina de turismo de Ferrol. Pois un casi un 40% de incremento con respecto ao ano pasado. Este ano, o mes de xuño, pois tamén apunta tamén a que vai ser un mes moi bo tamén, tanto de peregrinos como visitantes. Peregrinos que teñen na cidade a porta de entrada do camiño inglés, unha ruta de 5 etapas que gaña camiñantes cada ano que pasa. Porque he hecho el portugués, he hecho Finisterre y este no lo había hecho aún. Claro, que vamos directamente ahora al kilómetro cero y damos una vuelta, vamos a comer algo para ponernos en fuerza y luego ya empezaremos. O impacto económico dos peregrinos na cidade foi medrando co tempo. Antes só pasaban unhas horas, pero semella que agora veñen con máis antelación. Sí que hemos notado desde o ano pasado que cada vez máis xente ven un par de días antes, ou incluso 3 ou 4 días, para visitar a cidade e despois comenzar a peregrinación. Eso é importantísimo para Ferrol, porque ven xente ademais de todo o mundo. È una bellissima città, vi piacciono i fiordi, ci piacciono le imbarcazioni, c'è tanta vegetazione, è proprio una bella cittadina. Pero non todos veñen de lonxe. Tamén medrou o turismo nacional e o dos propios galegos que exploran a ruta modernista do arquitecto Ucha, o barrio da Madalena, as Meninas de Canido ou o patrimonio naval da cidade. Veníamos a informarnos porque llegamos ayer y ya tomar decisiones de lo que vamos a hacer cada día, que estaremos una semanita por aquí. El arsenal militar, tendríamos, pero claro, parece ser que está julio nada, mediados de julio. A comer en Mugardos y las playas, que tamén, Valdoviño, Ortigueira. Visitantes que xa o escoitaron atopan na gastronomía e nas praias de Ferrolterra o complemento ideal para pasar unhas vacacións que moito repiten. E cando estamos a piques de entrar nunha nova vaga de calor, sinto darlles a noticia, dende os ámbitos sanitarios advírtennos como evitar caer na peor situación, que é o golpe de calor, que se pode combater con consellos en principio sinxelos, como hidratarse, pero que hai que estar atentos tamén se sentimos estes outros síntomas: fatiga, náuseas, dor de cabeza ou desorientación. Pode enfermarnos e pode chegar a matar sen que nos decatemos. A calor extrema destes días fai poñer en marcha novas campañas sanitarias centradas en intensificar a hidratación, fotoprotector solar cada 2 horas, alimentación sá e maior vixilancia das persoas maiores e crianzas. Consellos para non caer na peor situación, os golpes de calor. Bueno, notamos mareo, sensación de falta de aire, como que o corazón nos empeza a ir un pouco máis rápido, palidez cutánea, sensación de sudoración. En esos casos, pois hai que, pois se estamos de pé, intentar sentarnos, incluso moitas veces deitarnos no chan, avisar o primeiro. Sí, eso sí, o estómago revuelto, sin ganas de comer. Sí, eso sí. E que faz daquela? Pois nada, non fago nada. Estou tranquila na casa, á sombra, e se non me apetece comer... O que sí, tomo moita... Sí, bebo moita agua e tomo moita fruta. Procuro cuidarme bastante e andar trabajo de noche casi siempre, e entonces por el día descanso. E que medidas tomas? Pues nada, hidratarme bien y estar fresco. Pero ante síntomas como fatiga, dor de cabeza, náuseas ou desorientación, avisamos ao 061 e mentres hidratamos con compresas húmidas e damos de beber pouco a pouco. Personas maiores, os rapaces menores de 5 anos e tamén personas con enfermedades crónicas, diabetes, hipertensión, con esas hai que ter como moito máis cuidado, vale? Pero a min pareceme moi importante as personas maiores que viven solas. A la sombriña y beber. Y caminar por la noche, que ahora mismo voy a caminar. Temos que afrontalo con moita tranquilidade. Procurar non estar exposto ás horas de máis alta temperatura, buscar os frescos, tomar bastante líquidos. Beber auga con frecuencia en pequenas cantidades sen esperar a ter sede. Vestir roupa frouxa de cores claros, protexer a cabeza do sol, evitar as horas altas do día, froita fresca e, como non, relaxación.
Bombeiros do Baixo Miño, Gués de Mos e Protección Civil de Soutomaior participaron este domingo nun complexo rescate nas pozas de Aranza en Soutomaior. O mozo esvarou polas rochas e quedou enganchado nun penedo. Tamén se achegou o helicóptero Pesca 1 que só puido iluminar a zona. Case 2 kilómetros de camiño coa padiola ás costas por este carreiro estreito e de noite cun ferido que pesaba preto de 115 kilos. Así foi o rescate. Ademais do difícil rescate entre as pedras do río, nun lugar o que nos recomendaron non achegarnos. É un rescate complexo porque debido a circunstancias onde estaba ubicado o herido, poder facer a extracción foi moi difícil, non había un acceso rodado fácil, os camiños que eran moi intransitables, en algunhas zonas con bastante tipo barranco. Era de noite e sen apenas visibilidade. O accidente produzose hacia a última hora da tarde. Entre que se localizou, non se localizou, se moveron os medios e máis, se viu a noite encima. Entón, eso foi o que dificultou despois a extracción. Se houvese sido ao largo do día con luz, pois a mos houvésemos contado coas grúas do helicóptero e a mos pudiéramos facer unha extracción aérea. Pero cando foi avisado, xa era demasiado tarde, a noite estaba encima, a extracción era complicada, entón hubo que sacalo por terra. Ademais, o ferido presentaba un neumotórax con colapso pulmonar e tiña moita dor. Por culpa do golpe, pois tiña un neumotórax, tiña fracturas nas costillas, e a respiración era complicada. Si é certo que estaba en todo momento controlado pola médica, estaba medicado tamén po dolor, eso conseguiu que el fora levando pouco a pouco, pero aínda así foi difícil. A zona púxose de moda, aínda que o acceso é moi complexo, e no caso de haber un accidente, o rescate pode ter fatais consecuencias. Peligrosísimo. É bonita esa zona, a vostede gustalle ir? Bonita, é unha zona do río aí tamén, simplemente son dúas pozas, unha que está unha a seguir de outra, como se foran feitas, e de feito serían, pola naturaleza, que parecen dúas piscinas. Entón, lle chama a atención a moitísima xente. Pero é perigoso o camiño, e sobre todo Pero de o camiño fatal. O camiño fatal, primeiro, non chega baixo ao río. E segundo, que no caso como pasou ayer e ao outro anterior, para sacar unha persona que estea accidentada, que non poida camiñar, pois dúas persoas por o sendero non collen. O ferido de preto de 30 anos foi trasladado ao Hospital Montecelo a alerta de unha muller que estaba canda el. Os efectivos do Gués de Mos chegaron á base ás 2:30 da mañá. Nas paradas do camiño da provincia de Lugo esperan moi bons datos de ocupación para os meses de xullo e agosto. Moitos albergues teñen xa máis da metade reservado e contan con rozar o 100% cas reservas de última hora. Os albergues da provincia de Lugo reciben os meses de xullo e agosto con moi boas perspectivas. A chegada da calor e as vacacións anima moitos a facer o camiño. Neste comezo de verán teñen xa bons números. La ocupación general está bastante bien a día de hoy. En cuanto a reservas, estamos a 60% en julio, 50% agosto, pero bueno, la gente va a ir reservando, con lo cual, muy bien. Este año parece que incluso mejor que el año pasado. Poden parecer pouco esas cifras, pero o certo é que o tipo de cliente que ven nestes meses é o que non organiza con tanta antelación. Son máis de chegar á última hora. No verán, quizáis en xullo e agosto, a meirande parte do público que ven a Sarria ou está facendo o camiño son pelegrins españois. Entón, hai unha diferencia. Tardan máis en reservar, teñen un funcionamento distinto. O número definitivo de ocupación teremos que agardar para coñecelo. Agora só podemos imaginar. O gallá fora do 100% sempre, pero témome que non é así, non? Cada quen na súa casa ve un pouco o que ten, non? No noso caso non é un 100% que podamos dicir agora mesmo que está. As previsións son boas. No meu caso, sobre todo no mes de agosto, hai unha moi boa previsión. Bueno, 100% ojalá, pero un poquito menos de 100%. Pero bueno, sí, muy buena ocupación, la verdad. Os albergues non son os únicos que agardan vos datos. Os peregrinos tamén optan pola comodidade dos vos hotéis. Son outro tipo de cliente. O público do albergue é normalmente máis novo, veñen con outras perspectivas, ou tamén os hai moi maiores, estranxeiros, nacionais,
que teñen quizáis unha visión do camiño máis espiritual ou máis de sufrimento, se queres, non, entre comillas. No caso do hotel, que lóxicamente é un hotel pois dunha categoría un pouco máis arriba, a miran de parte do noso público ata agora está sendo estranxeiro, que buscan un pouco a comodidade, descansar. O certo é que pouco importa se é hotel ou albergue, todos contan con encherse nas próximas semanas. E antes de marchar temos que darlle as gracias polo seu apoio. Segundo o último estudo xeral de medios que encargan todas as empresas de comunicación de España, a Televisión de Galicia bateu un récord nos últimos 3 meses situándose cun seguimento do 27%. Ademais, no que nos toca a nós, os informativos desta hora, segundo o estudo, temos o 42% da audiencia. Son datos que nos animan a seguir e por iso llelo agradecemos. Quedan xa co telexornal e volvemos vernos mañá ás 2. Que teñan boa tarde.